Non lle din? Agora sí? Vale, cando me digades. Vale, pois, nada, moi bo día a todos e todas. Grazas por asistir a esta rolda de prensa. Acompáñame María Rozas. O obxectivo desta rolda de prensa do Grupo de Compostela Aberta pois é presentar unha das iniciativas que levaremos ao vindeiro pleno. Neste caso, trátase dunha moción que levaremos para solicitar á Corporación a modificación dos orzamentos do ano 2021 para garantir, como xa dixemos en moitas ocasións durante estas últimas semanas, para garantir máis axudas á hostelería e ao comercio. En definitiva, tamén para garantir un compromiso que se levara a cabo a través da Xunta de Voceiros cos remanentes de 2020. Ben, en este sentido, Compostela Aberta, insisto, reclamará que se poña en marcha un modificativo de crédito dese orzamento que foi aprobado inicialmente para destinar 1,5 millóns de euros máis para axudas directas aos sectores, é dicir, un modificativo de crédito que queremos que permita aumentar a cuantía das axudas directas aos sectores que máis malo están pasando, que máis golpeados están. Refírome ao comercio e á hostalería. Neste sentido, a motivación última desta moción é a coherencia de todo o que vimos defendendo en Compostela Aberta respecto ás axudas, e porque entendemos que o alcalde debe cumprir o compromiso que adquiriu con estes sectores, que non deben pagar as consecuencias da irresponsabilidade dun alcalde que fixo as contas, unhas contas máis ben da leiteira, cos remanentes municipais. E neste sentido, moi brevemente, cumpre lembrar un pouco toda a secuencia temporal das declaracións do alcalde, das informacións que se deron en relación aos remanentes e do que finalmente quedaron. Cumpre lembrar que o 12 de marzo o alcalde, a iniciativa propia, e nos entendemos un pouco co obxectivo de enlear o debate dos orzamentos municipais en aquel proceso onde non foran aprobados en primeira instancia, o 12 de marzo o alcalde presentou aos medios e dixo que ia a destinar, que habían 5 millóns de euros dispoñibles procedentes das partidas non executadas de 2020. Polo tanto, presentou o 12 de marzo a cuantía de 5 millóns de euros. Nese momento, Bugallo mostrou a súa intención, isto é importante tamén recordalo, de destinar únicamente 2 millóns de euros para axudas e 3 millóns de euros deses remanentes, deses 5 remanentes que presentaba, para obras. Foi no 23 de marzo cando na Xunta de Voceiros o alcalde, a instancias da presión e da demanda da oposición e de Compostela Aberta, por suposto, a proposta mudou. Deses 2 millóns dos que falaba Bugallo, dos 5 millóns de remanentes para axudas, tivo que asumir, recoñecer e acordar 3,5 millóns de euros para axudas directas ao comercio e á hostelería. Un reparto que, por certo, despois quiso presumir, nada máis rematar a Xunta de Voceiros, como se fora iniciativa do Goberno, e esa non fora a iniciativa do Goberno, que, como ben lembran os sectores, era unha iniciativa moito máis aminorada e que apostaba máis polas obras. A secuencia non acabou aí falábamos de 5 millóns de euros, pero Bugallo, o 7 de abril, nunha Xunta de Voceiros, recoñece que as contas que presentara públicamente, que presentara aos grupos da oposición, non estaban ben, que estaban mal feitas e que non iban a haber 5 millóns de euros dispoñibles, senón que iba a haber prácticamente a metade. Unha información, por certo, presentada o 7 de abril, pero que o alcalde xa dispoñía desa información unha semana antes. O sea, o 30 de marzo o alcalde xa sabía dese erro técnico do que falan, xa sabía desa sustantiva aminoración dos remanentes, pero tardou unha semana en expresalo, en comunicalo. Foi o Goberno quen decidiu, polo tanto, insistimos, perder unha semana, ao mesmo tempo que urxía aos grupos da oposición a que facilitáramos os trámites, a que acordáramos, case con unha presión, con un certo chantaxe nesa urxencia de convocar novas axudas directas para a hostelería e comercio. Ben, vou rematando para deixarlle xa parte da intervención a María para que explique polo miúdo como podería ser ese modificativo de crédito, pero en calquera caso quero rematar dicindo que
Bugallo deixe de traballar, de insistir nesa autocomplacencia e incidir en que Santiago é o concello que máis axuda reparte de toda Galicia, porque cumpre lembrar tamén que gran parte desos fondos que ven de unha vez, que ven de dúas veces, que as volve, son axudas de remanentes do 19, axudas da Deputación da Coruña, e porque, ademais, vende axudas de outras institucións, vende recursos de remanentes pasados, e tamén hai que recoñecer que a situación das arcas municipais de Compostela en este momento permite afrontar esas convocatorias necesarias de axudas directas. Polo tanto, a moción que leva o Grupo de Compostela Aberta é moi clariño, é moi sencilla e moi coherente. Reclamamos 1,5 millón de euros de modificativo de crédito dos orzamentos 2021 para cumplir co compromiso acordado cos sectores e tamén cos grupos naquela primeira xuntanza. E nada máis, cedo ya a palabra a María Rozas. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Como indicou Marta, esta proposta que levamos ao pleno do próximo deste mes, 29. do 29, non me acordaba exactamente a data, do 29 de abril, pois ten como objetivo que se inicien os trámites para realizar unha modificación de crédito do orzamento do 2021 para chegar a ese compromiso, como decía Marta, acordado non só cos grupos municipais, senón tamén co tecido asociativo, de 3,5 millóns de euros para axudas directas. Por lo tanto, faría falta unha contía de 1,5 millón de euros para chegar a ese compromiso acordado. Consideramos que esta contía é unha contía máis que factible nun orzamento consolidado que alcanza os 127 millóns de euros, pero que, ademais, os últimos datos dos que dispomos, pois así non lo ratifican, non? Estou a falar dos datos da liquidación do orzamento do 2020 e tamén dúas propostas, dous expedientes que o Goberno Municipal levará a este pleno de abril, que son dous modificativos de crédito do orzamento, que ainda non está aprobado, dos modificativos de crédito por un importe total de 420.000 euros. Por lo tanto, pois sí que hai marxe no orzamento municipal, a pesar de que o Goberno sempre di que non, sempre hai marxe para modificalo e para facer cambios, non? Como decía, levan dous expedientes modificativos de crédito, un de 370.000 euros que para o suministro do Servizo de Extinción de Incendios e outro de 50.000 euros para diferentes actuacións da EDUSI, non? E a parte deste modificativos de orzamento que fan, pois os datos da liquidación do 2020, datos que de momento só temos parciais, falta que nos faciliten os decretos, pero sí que temos unhas pequenos resumos do que foi a liquidación do 2020, pois o que demostran é que hai moita marxe, que todo ese relato que levamos meses escoitando por parte do Goberno Municipal de que non hai marxe para gasto corrente, pois é unha farsa e o Goberno vive na improvisación permanente, non? Por que digo isto? Porque máis alá dos datos da execución de investimentos, que sabemos que son baixos, que están nun 21%, que a pesar que este Goberno decía que iba a resolver de forma inmediata os problemas estruturais que hai na execución e que no único que fixo foi empeorar os datos, a pesar deso, de unha execución dun 21% en investimentos, xa en gasto corrente, ese lugar onde eses capítulos onde din que non teñen marxe, no ano 2020 sobraron 15 millóns de euros. Dun orzamento que tiñan en gasto corrente de 105 millóns de euros, pois só gastaron 90 millóns de euros, non? Hai 15 millóns de euros o sobrante no ano 2020, que ademais é un ano nos que supostamente se viron incrementados os gastos correntes porque todos estes servizos que se incrementaron de limpeza, de comedor escolar, bueno, todos os servizos, axudas que se aprobaron no 2020 foron imputadas neste gasto corrente. Ainda así tiveron un sobrante de 15 millóns de euros na liquidación do 2020, non? Polo que entendemos que hai máis que marxe para facer un modificativo do orzamento do 2021 que incorpore este 1,5 millón para axudas directas, non? Por dar uns apuntes, do total gastado no 2020, o total gastado do orzamento municipal gastouse un 67%, que é a porcentaxe máis baixa dos últimos anos, de polo menos os 6 últimos anos, non?
porque en comparación co 2019 se gastará un 75%. E non se pode decir, ademais, que fora por unha caída nos ingresos, porque os ingresos son superiores, a pesar da situación vivida, son superiores aos gastos. Entón, entendemos que con estes datos, que transparenta a liquidación, demostra, como dicía antes, esta improvisación permanente na que vive o goberno, demostra que ese relato de que non hai ingresos ou de que non hai gasto corrente, que non hai marxe no gasto corrente, pois non é certo, haino. Escoitábamolo no pleno da cuestión de confianza o día 17, que non podían introducir propostas de poucos miles de euros no orzamento municipal porque non tiñan marxe, e 13 días despois, o 30 de abril, aproban unha liquidación onde hai un sobrante de 15 millóns de euros nos orzamentos municipais de gasto corrente, non? Polo que instamos, como decía Marta, ao Goberno a que inicie os trámites para facer este modificativo de crédito de 1,5 millón de euros para axudas directas canto antes, de forma que o sector, o tecido asociativo, teña estes fondos canto antes, non? E que, ademais, que acorde co tecido asociativo as bases e o formato no que teñan que ir estas novas axudas. Non hai un problema de cuestión económica, nunca houbo, pero os datos da liquidación así o demostran. O que hai é falta de vontade, polo menos ata o momento. Esperamos que agora o Goberno recúe, unha vez máis, recúe, e que teña esa vontade e aprobe a proposta de iniciar os trámites para facer este modificativo. María, grazas. Non sei se tendes algunha pregunta, senón me gustaría tamén engadir unha cuestión. Ben, está fora, digamos, do que é o contido da propia moción, pero é o fío dunha novedade, dunha nova que acabamos de enterarnos de unha aprobación por urxencia na Xunta de Goberno da decisión deste goberno e deste alcalde de ceder a parcela de Fontiñas para a nova sede do Imelga. Dende o Grupo Compostela Aberta parécenos absolutamente impresentable esta decisión en este proceso, como sempre, un exercicio máis de falta de diálogo, de exercicio de soberbia, de despotismo, onde hai unha posición moi clara de Compostela Aberta que está en contra, como estivo en contra tamén da ubicación desa nova sede no que era as inmediacións na parte da parcela que corresponde ao Parque Begoña Camaño. Igualmente, no vindeiro pleno, levamos unha proposición moi clara na que insistimos en cales son as condicións e a definición desta nova sede e que esa nova sede non debería estar en ningunha zona residencial e, polo tanto, en Fontiñas. Este alcalde, unha vez máis, non dialoga, toma decisións de maneira unilateral. Os veciños e veciñas de Fontiñas probablemente se enteraron xa desta noticia, van a estar moi contentos desta nova actitude, desta actitude de absolutamente soberbia, como decía, e dende Compostela Aberta continuaremos apoiando isto, e o vindeiro martes hai unha concentración en Fontiñas e Compostela Aberta vai a estar cos veciños e veciñas reclamando por xustiza que se dialogue e que se busque a mellor solución, que a mellor solución non é que a parcela da nova sede do Imelga sexa xusto ao lado dos edificios onde viven veciños e veciñas, porque o alcalde de Santiago mentiu sobre isto, mentiu sobre que tipo de edificio, que tipo de edificación se iba a construir. En ningún momento falou de que ese edificio tiña que ter unhas condicións de seguridade moi específicas e moi elevadas, en ningún momento falou de que se iban a realizar autopsias nesa instalación, e pouco a pouco, por goteo medido, foi soltando estas consideracións. Hai que escoitar máis, hai que escoitar os veciños e veciñas, hai unha movilización, e pecho dicindo que Compostela Aberta está en contra desta lamentable decisión e criticamos unha vez máis a falta de diálogo e de autoritarismo deste alcalde de Santiago. Nada máis, grazas. Sí. Se leva para o 2029 o tema desta modificación para ampliar estes 3 millóns e medio de euros, entendo que en todo caso se volverían a retrasar as axudas hasta que se Non,
bueno, que me corrixe ahora María, unha cousa son os remanentes que están previstos e outro é a exigencia de elevar o cómputo global de axudas para os dous sectores con un modificativo de crédito que permitiría chegar 1,5 1,5 millón máis de euros, esta vez do orzamento do ano 2021 para as axudas. Non é incompatible. Claro, para engadir, son para engadir. Pero María, se queres... Bueno, explicástelo moi ben. Si, nós non entramos no debate de modificar os remanentes actuais, ademais, sabendo de que non hai marxe aí, ou nos trasladan de que non hai marxe se non queren que decaia ningunha obra, non? Nós o que consideramos, como así o trasladamos na negociación dos orzamentos, é que hai marxe no orzamento de 2021, un orzamento consolidado de 127 millóns de euros, hai marxe para sacar un fondo complementario de 1,5 millón de euros que complemete esas axudas directas, non? Había marxe cando se aprobou o orzamento, cos datos da liquidación se demostran que era así, de que hai marxe, e nos creemos que inician eses trámites, é un proceso longo, terá que volver a pleno, a proposta do goberno, un modificativo de crédito, terá que estar a exposición do público, pero que inicien eses trámites xa para que as axudas sean complementadas en 1,5 millóns de euros e así o compromiso que adquiriu o goberno con todos, cos grupos e ca cidadanía se cumpla. A cantidade está esa, é unha cantidade aminorada e en ese sentido está pechada. A outra cousa é a oposición dos grupos respecto a esta actuación de, como viñemos falando ata agora, de vender 5 e finalmente ter que aprobar unha cantidade moi pequena, pero está pechada. Nós o que decimos é pechada esa cantidade, ten marxe en vostede, ten marxe en este goberno para chegar a cantidade comprometida. Faga vostede un modificativo de crédito. María acaba de falar da liquidación, María acaba de falar das arcas municipais e da cantidade importante que ten este ano o orzamento do ano 2021, non? 127 millóns de euros. Se lle importan os sectores, se lle importa os compromisos adquiridos, hai unha vía, non é algo que sexa incompatible nin retrase, por suposto, as convocatorias de axuda. Os retrasos que hai nas convocatorias de axudas, e volvo a repetir, teñen tamén moito que ver cos tempos cos que este alcalde mide as súas declaracións. O 7 de abril rectifica en base a que supostamente había un fallo técnico no cálculo dos remanentes, pero o 30 de marzo el xa sabía ese cambio e non o quiso comunicar ata unha semana despois. Entón, esos retrasos son responsabilidade política, non son responsabilidade nin técnica, nin de prazos de comisión, nin de nada. Responsabilidade de cando tivo a ben comunicalo, non? Non sei se neste sentido de modificar os orzamentos estamos no seu goberno ou non sei como algúns outros grupos de oposición dada a opinión común que non se todos os remanentes, non? Como se non puxeran a todos os grupos para levar a Bueno, sentir común despois da noticia do cambio e da minoración tan sustantiva dos remanentes foi precisamente todos os grupos insistimos, ou por unha vía ou por outra, que había que comprometer a cantidade da que se falou inicialmente. En este sentido, entendemos que os grupos da oposición probablemente acollan tamén con interés esta solución. En calquera caso sí que se falou en conversacións informais durante estas semanas atrás. Entón agardo que tamén poda ser de interés, agardamos de apoiala, non? Para que así se poda producir. Ten unha cuestión sobre o tema de unha vez aprobada a sesión, se ten unha votante, está fechado ese tema, ou pode ser cambiado? Bueno, eu creo que este tema ainda ten un percorrido moi importante no sentido en que o alcalde sabía que se iba a debatir e sabe que se vai a debatir a vindeira semana, que hai unha iniciativa da propia Compostela Aberta para pedir que se ubicase en outra zona non residencial, que os veciños e veciñas están mobilizando e que probablemente outros grupos teñan que decir. Polo tanto, este goberno goberna en minoría, acaba de adoptar unha decisión,
Pero en política as decisións non deberían ser decisións pechadas de maneira unilateral. Por lo tanto, nós vamos a seguir insistindo, estamos en contra desa decisión, nos parece, como decíamos, impresentable, e vamos a manifestarnos e apoiar tanto no pleno como nas movilizacións a búsqueda dunha solución e un acordo independentemente desta aprobación. A mí gustaríame engadir non sobre a primeira, sino o que comentaba antes do complementario, do modificativo complementario de 1,5 millóns de euros, que aínda que os remanentes o Goberno pronunciou que irá a este pleno de finais de mes, a convocatoria ou as convocatorias van a ser parciais, non vai a sacar o importe de forma global, non? O mesmo alcalde dixo que iba a sacar unha convocatoria pois en canto tivera disponibilidade de fondos e outra, se non recordo mal, no mes de agosto, non? Polo tanto, se se poderá aprobar este modificativo de 1,5 millóns de euros antes do mes de agosto e poder complementar esa convocatoria, non? Sería o ideal. Bueno, pois moitas grazas.